caricaturista, escritor, es el dibujante gallego más internacional. Miguel Anso Prado nos acompaña a raíz de la presentación de su último libro, Ardalén. Nos adentraremos en este cuento y otros. Hablaremos de sus variadas facetas como ilustrador de libros y prensa y su papel como director del Salón del Cómic de A Coruña. Y sobre todo, de la universalidad de su trabajo. Miguel Anso Prado, bienvenido a Espacio de Arte. Muchísimas gracias. Empezamos con un cuestionario breve para conocerte un poco mejor. ¿Cómo has llegado a ser lo que hoy eres? Uy, y es breve. Pues mira, más de 30 años metido nun reducto que é un estudio que foi mudando, bueno, depurando e progresando nun sistema, nun código que para min era completamente novo, que xuntaba imaxes e texto, e que resultou que tiña un nome que se chamaba cómic, historieta, e que xa levaba tempo inventado, e arredor dese mundo, pois xa digo, 30 anos longos traballando. ¿Te apoyaba mucho la familia? Bueno, así un pouco entre paréntesis. Foi un shock, a verdade foi un shock. Eu estaba estudiando arquitectura e cando cheguei a casa dixen que colgaba o cartabón e que quería probar fortuna na arte, porque non era exclusivamente o cómic. De feito, a miña carreira comezou no mundo da pintura, pois, bueno, a verdade é que cambiar a arquitectura por arte en aquel momento foi duro. ¿Y se han colado hoy, después de tantos años, algún miembro de tu familia por alguno de tus libros? Non, francamente penso que non. Evidentemente, é inevitable que o teu entorno, é dicir, a xente que coñeces, a xente que está perto de ti, xa non só a familia, sino amigos, compañeiros, bueno, de xeito inconsciente, sí que poden acabar participando, pois, para darlle un determinado toque a un personaxe ou tal, pero non conscientemente e non sendo reflexo máis ou menos fiel de ningún deles, non. ¿Cómo te defines después de tantas facetas? Caricaturista, escritor, autor pintor. De cómic. Autor de cómic. Si me teño que quedar cunha etiqueta, claramente a de autor de cómic. ¿Y nos podrías citar a un autor del cómic o un artista clave en tu trayectoria? Un dificilísimo, pero si puidera ser máis de un, sí. Si teño que decir un nome de autor de cómic, diría Moebius, non tanto porque me marcara estilísticamente, sino porque foi o primeiro que me deslumbrou gráficamente, que cando vin a súa obra tiven a intuición de que estaba diante dun equivalente aos que me marcaron noutro sentido, que sí que foron Toulouse-Lautrec e Egon Schiele. Y que te haya deslumbrado un paisaje en el mundo y una ciudad especial, ¿me podrías citar? É que, pois moi difícil, porque son tan entusiasta, é dicir, unha das cousas que máis me gusta na vida é viaxar e descubrir novos espacios. Por cuestión, seguramente non porque me deslumbrara especialmente. A ver, diría dous extremos. Si me teño que quedar con algún, me quedo con o Atlántico, evidentemente. Pero si teño que pensar en algo exótico, pensaría en Corea do Sur, que foi como encontrarme cunha desas pinturas en seda que pensei que eran puras ensoñacións e existen realmente, esas montañiñas picudas con fianchos de nubes e un lago debaixo e unha pagodiña nun lado, e os bosques de secuoia de California, que foron tamén impresionantes.
Muy bien, pues yo me quedo con la última de tus publicaciones, Ardalén, que realmente lleva el nombre de un viento, es un viento ficticio, pero es una historia llena de amor, de ternura, en la que hablas de los recuerdos y en la que a mí me ha hecho llorar, y sobre todo el personaje de Fidel. Que ben, home, eso despois espero que me dades unha copia grabada do programa, porque son desas cousas que en momentos de baixón pois poden axudar, non, a levantar o ánimo, escoitar cousas así. A verdade é que hai xa un certo tempo, non foi así durante moitos anos da miña carreira, pero hai xa uns cantos anos nos que fixen unha certa elección, digamos, establecín prioridades. E neste momento eu falo a nivel persoal, non pretendo para nada convertir esa opción en algo xeralizado, pero a mí o que me interesa neste momento é a emoción. Intúo que é o que me achega máis e o que establece un vínculo cos seres humanos que me rodean, e por tanto doulle prioridade á emoción, o cal non quere decir que renuncie nin moito menos ao raciocinio, pero eu penso que o raciocinio sin emoción é un monstro. É un monstro. E no caso de Ardalén, que moitas veces cando falo da historia e non podo evitar todas as referencias, a memoria, o seu funcionamiento pois casi bioquímico e tal, sempre intento que non se perda de vista que estou falando da memoria, pero en realidade o que guardamos na memoria é xusto o que decías ti, son sentimentos, o que guardamos na memoria é a quen queremos, como queremos, a quen odiamos, a quen ignoramos, desprezamos. Entón, ao final, é que somos eso, somos ese compendio, non? Somos ese compendio de sentimentos, e por tanto que me digas que como lectora sentiches emoción, pois para min é o mellor halago. Además es que yo lo siento, lo que decía con el personaje de Fidel. Tú a nivel personal sientes que esa emoción que transmite el personaje lo has conseguido a lo mejor con otro libro, porque yo ahora si mencionamos que tenemos aquí De Profundis, realmente es toda la historia lo que conmueve, sí, pero a lo mejor no tanto el personaje. Sí, bueno, é certo que no caso de Ardalén, seguramente de todas as miñas obras a que desenvolve de xeito máis contundente, o cal non quere decir que estea ben feito, pero cando menos a intención si que era esa, os recovecos da personalidade dos distintos personaxes. E claramente a historia se vai desenvolvendo en base precisamente a eses poucos personaxes e a como sinten e como están establecidas as relacións entre eles. E o caso de Fidel é que eu supoño que é moi difícil, non rematar pois encariñándose con el, porque ao fin e ao cabo é un personaxe, por un lado é un ancián, que tiene Alzheimer. Eso, non ten Alzheimer. Pero no parece. Aí, claro, si no se acuerdan, las personas mayores que no se acuerdan. Pero é que él sí que él ten as lembranzas, selectivos. Claro, as doenzas da memoria, en xeral, a maior parte delas é a perda, non, da memoria, pero no caso de Fidel, o problema del é un problema de ordenación, é dicir, de colocar cronolóxicamente esas lembranzas e incluso de establecer a diferencia entre as lembranzas e as ensoñacións, digamos. Fidel aí funciona un pouco como paradigma, non? E colocado xa nesa idade para, digamos, para que a súa biografía poda conter tantas vivencias, porque eso sería increíble nunha persoa de 30 anos, en cambio sí que é admisible nun ancián. Pero ese problema
que eu a partir de comenzar a escribir a historia e comenzar a artellala, pois comecei tamén en paralelo un traballo de documentación, de lecturas e tal. Que se agradece mucho y hace la historia como más verídica, con esos documentos jurídicos que aparecen intercalados. Bueno, pois o problema de Fidel é un problema que compartimos prácticamente o 99,9% dos seres humanos, é dicir, esa división entre memoria e ensoñación forma parte da nosa realidade cotiá e hai unha porcentaxe elevadísima do que nos consideramos lembranzas que en realidade son, bueno, fantasías que están ancoradas xa no noso cerebro e que damos por certas e boas, pero que non o son, pero incluso tendo, pois eso, 30, 40, 50 anos. Sí. Y a nivel plástico, tanto de ese libro como de otros, pues nos quedamos a nivel técnico con una gama que yo creo que te define como artista, que son esos tonos azulados y color esmeralda. Y también un estilo, yo creo que el realismo mágico. Home, desde logo é o espacio no que me sento máis, como dicilo, confortable. Eu creo que eu que non son para nada pois home deportivo, nin siquiera como fanático consumidor, non? Bueno, vexo deporte e en determinados momentos me pode tamén estimular e tal, pero en xeral son descoñecedor. Pero, sin embargo, os símiles deportivos funcionanme moi ben para intentar explicar moitas veces as cousas tal como as entendo. E eu creo que en arte, como en calquera outra actividade, non se afasta moito de algunhas posibilidades no deporte. Ti podes ter un xogador de fútbol que pode xogar, pois, non sei, como extremo esquerdo, como non sei que, como líbero, pero onde rende, digamos, o 100%, onde é brillante, onde funciona ao tope das súas posibilidades é nunha determinada demarcación, que é, pois, dianteiro centro. Pois vale, moi ben. A mí eu creo que me sucede eso co realismo máxico. Ese espazo así estreito e difuminado entre a pura realidade e a ensoñación, e onde, digamos, hai fluxos que cruzan dun lado para outro da liña, é o que me resulta incluso máis estimulante a nivel creativo. Sin embargo, bueno, non renuncio ás veces a facer puro e duro costumbrismo, non? Cando fago sátira social ou política, pois evidentemente me movo en outros. O caer en el hiperrealismo como cuando empezaste en tu carrera pictórica, porque realmente antes, Miguel Anso, antes de adentrarse en el cómic, empezó siendo pintor y una actividad que nunca has dejado. Non, a verdade é que, bueno, unha das cousas das que me sinto moi afortunado foi que non tiven que renunciar a ningunha das miñas paixóns para desenvolver o meu traballo profesional, e é máis, fun atopando sempre xeitos de facelos comunicar. Como cuando participas en los premios Goya, cuando eres nominado, porque la llevas a la película. Sí, efectivamente. E De Profundis é claramente un exemplo de toda unha serie de traballos pois eso, plásticos que tiña feito, era toda unha serie de cadros que chega un momento en que encaixan a perfección nun xérmolo de historia que estaba empezando a desenvolver e que acaba sendo unha película de, chamémoslle, pintura animada. Mira a quién tenemos en pantalla. El editor y gran dibujante Fausto Isorna ha editado muchos libros de Miguel Anso, nos hace una semblanza sobre su trabajo. Miguel Anxo Prado, coruñés da colleita do 58, é un dos artistas galegos máis coñecidos internacionalmente. Hoxe por hoxe, a súa obra, traducida a máis de 14 idiomas, é seguramente unha das máis seguras embaixadas da lingua e da cultura galegas. Traballando con xente como Steven Spielberg, levantando o Salón do Cómic da Coruña, Viñetas dentro do Atlántico, un dos máis coñecidos e reputados internacionalmente. E agora, cunha obra neste momento de madurez, presentada fai poucos días como é Ardalén, podemos decir que Miguel Anxo está no seu mellor momento. Que vou a decir dele a nivel persoal?
ademais de compañeiro, amigo, co que xa temos compartido moitas ceas, risas, falado de moitos problemas. Bueno, pois que tan grande artista e tan grande persona como é Miguel Anxo, onde se xunta esa grandeza que teñen os artistas realmente triunfadores, ca humildade de ser unha persoa normal que se senta contigo, que charla, que se preocupa polos teus problemas. O que podo decir de Miguel Anxo é eso, bo amigo, mellor artista. Bueno, y además hoy no lo ha dicho también, pero mira, lo dijo en su momento cuando lo entrevistamos, que tú los habías prestigiado a todos. Bueno, ¿qué comentario te merece? Bueno, menos mal que estou maquillado, entón non se me notan os coloretes. Cando escoitas este tipo de cousas, simplemente desexarías que foran verdade. Porque, bueno, un sempre ten a sospeita que queda bastantes pisos por debaixo do que ás veces din as persoas que falan ben de un, non? Desde logo, é tranquilizador que alguén que está editando os teus libros os teña en tan bo concepto, e é moi satisfactorio saber que as persoas coas que compartes eses risos, esas conversas ás veces preocupadas ou simplemente esa cea pois de fin de semana, pois que pense con esa xenerosidade, non, de ti. Fausto hablaba de la edición, que es muy importante, supongo, y que supone para el cómic gallego, de la edición de tus obras en muchas lenguas. Bueno, de hecho nos ha costado muchísimo la entrevista porque has tenido que salir en ese momento a Francia a promocionar tu obra. Sí, bueno, eso é tamén froito desta situación dura na que estamos. Había anos que a cuestión da promoción pois estaba un pouco, bueno, relegada, facía algúns salóns e tal. Neste momento prodúcese unha situación que, de feito, dramática para o conxunto. Ás veces aí perdemos a perspectiva e pensamos, bueno, pois eso, determinados nomes siguen saindo, siguen aí, e o podemos decir no cine, o podemos decir no cómic, o podemos decir na literatura, na narrativa, pero o certo é que se tes a sorte, porque ao final é un azar, é un puro azar, se tes a sorte de estar nesa porción do iceberg que queda por enriba da liña de flotación, por enriba do mar, no fondo sabes que é nada máis que eso, que unha parte mínima, pero o que conforma realmente un espazo cultural, o que conforma realmente unha estructura cultural é a totalidade, é dicir, é esa parte mínima que sobresae por encima desa liña, pero é sobre todo esa gran, chamémoslle, clase media que é a que enche os andeis das librerías, a que chega ás grandes superficies, ás pequenas, a que abrangue un público amplísimo, desde a xente máis noviña ao lector xa de idade avanzada, e todo eso non é posible só con 4 ou 5 figuras, é dicir, para iso hai que ter o xogo completo. Para poder xogar ao parchís hai que ter todas as fichas, non chega só con ter nuaderas, ou para xogar ao xedrez non chega con ter só unhas cantas. E esta crise o que está facendo é facer desaparecer esa clase media tamén cultural. Clase media, incluso clase media moi alta, moi acomodada, porque o que está pasando pois é eso, que os editores fanse máis conservadores, lóxico, os lectores, e agora falo como lector, nos facemos máis conservadores, cando o noso poder adquisitivo tamén pois se reduce ou temos medo, seleccionamos moito máis que o que mercamos. Entón, se habitualmente, eu hai pouco falaba cun amigo que me consta que é bo lector, e me decía, bueno, eu antes mercaba 5 ou 6 novedades mensuais, agora merco 3, por tanto,
teño que escoller. E hai 3 libros que quedan fora. Normalmente, eses 3 libros son aqueles nos que teño menos fe a priori. Claro, se é un libro dun autor coñecido, do que eu xa teño máis libros que me gusta tal, vou ter a tendencia de ir a por ese libro. E o editor o sabe, e entón prima os libros tamén dos autores que xa son previamente coñecidos. Quen paga o pato? Pois seguramente ese autor novo que está intentando editar por primeira ou segunda vez, ou incluso ese autor que ten no mercado, pois se cadra 4 ou 5 libros que non funcionaban mal, que iban ben, pero que, chegados a estes momentos, o editor prefire botar o freo e darlle prioridade ao libro dun autor coñecido. Bueno, yo de todas maneras, mira, a los estudiantes de arte, que muchos nos están viendo, yo les recomiendo de Profundis, sencillamente porque es una historia llena de poesía, pero es la historia de un pintor y de una violonchelista. La música y la pintura, que están presentes en muchísimos trabajos, incluso en esa película, que realmente es música, y escenas pintadas. Miguel Anso, ¿cómo está el noveno arte en Galicia? Porque ha habido un largo camino recorrido y muchas veces muy difícil. Sí, porque parte, pois bueno, chamemos entre comiñas, virtudes que tivo históricamente esta linguaxe, que foi a que preservou de feito a súa puridade, a súa independencia, que foi, paradóxicamente, non entrar no gran mercado da arte, e falando en xeral. Entón, pese a ter eses condicionantes aparentemente tremendos comerciais, que é ser editado, entrar dentro dun claro sistema industrial, etc., etc., pero, sin embargo, a nivel creativo, a partir dos anos, bueno, finais dos 60, dos anos 70, coa irrupción precisamente desa xeración de autores como Moebius, como Breccia, como Sergio Topi, incluso a pervivencia de grandes autores como Hugo Pratt, etc. A partir deses anos, a banda deseñada é unha das linguaxes máis libres nas que eu me movín. Bueno, non a linguaxe máis libre na que eu tiña moitos máis condicionantes cando facía pintura que cando fixen historieta. Fíjate. Moitísimos máis. Eu, cos editores, a partir do segundo libro, dixen, quero facer isto, pois bueno, eu o facía, se vendía abondo, facía o seguinte libro, se non se vendese, pois me imagino que me terían dito, sentímolo moito. Sin ningún tipo de limitación, increíble. No, sí. Únicamente, pois eso, despois o test que eran as ventas. Pero as ventas que nunca me pediron tampouco ser un bestseller, é dicir, a cuestión estaba en cubrir os gastos de produción e deixar unha marxe de beneficio que era necesaria tanto para o editor como para mí mesmo como autor para poder vivir e seguir traballando. Esa situación, pois en Galicia, con retardo, como nos pasa desgraciadamente con todo, mentras que en España se daba un certo boom nos anos finais dos 80 e principios dos 90, en Galicia íamos un pouco a remolque, pero aquí sucedeu algo que eu creo que de xeito seguramente non programado foi unha boa iniciativa, que foi cando a lectura de narrativa infantil e xuvenil entrou nos plans de estudio. Eso conlevou unha afloración magnífica da nosa literatura infantil e xuvenil. Temos un montón de grandes escritores e escritoras de literatura infantil e xuvenil, temos varios premios nacionais e é unha literatura moi prestixiada fora de Galicia, e a carón deles eses libros normalmente van ilustrados, e entón apareceu aí un espacio de profesionalización para moita xente que tiña grandes dotes para a imaxe.
e que en paralelo, porque levaban esa paixón dentro, mentras traballaban facendo ilustración, iban desenvolvendo tamén obra persoal en cómic, en banda deseñada, que foi aflorando, e nestes momentos, eu, vamos, me atrevería a decir que somos, a nivel territorial, seguramente, o colectivo máis activo, máis puxante e máis variado. Creo que algo que, ademais, que foi moi importante é que non creamos unha escola, cousa que si tiña sucedido que habría un en estilo, Valencia, a lo mejor, máis uniforme. E que eso, unha escola sempre está inevitablemente ligado a un fenómeno de moda. É dicir, unha escola ponse de moda, e un estilo, cunha estética cambio, determinada, sí, que nun determinado momento entrará en decadencia e desaparecerá. E aquí, afortunadamente, non houbo mestres, non houbo ningún tipo de seguidismo, e cada quen desenvolveu o seu traballo dun xeito absolutamente individual, co cal, sendo como somos un país tan pequeno, con 2 millóns de habitantes, temos unha variedade de rexistros amplísima, que vai, pois eso, desde o infantil, o humor blanco, a sátira política, ao cómic poético, a absolutamente todo tipo de cómic. Bueno, Miguel Anxo, no tenemos más tiempo, pero sí añadir a lo que ibas diciendo, esos estilos tan diferentes y la oportunidad de entrar, que le había costado tiempo, ahora están entrando a cuentagotas en las galerías de arte, que sí, es muy importante, cuando en Francia ya lo han hecho hace años y años. Sí, lo tenemos casi que dejar. Bueno, pero evidentemente es una de las non sei como chamarlle, asignaturas pendentes, non tanto polos propios artistas, polos propios autores, como polo propio mercado. Para rematar xa, eu creo que unha das cousas fundamentais que ten a banda deseñada de cara a esta situación do século XXI na que estamos é que hoxe en día unha arte que non acepte, porque non é discutible, creo, a necesidade de ser ao mesmo tempo que un medio de expresión, un medio de comunicación, é unha arte morta. E a banda deseñada, afortunadamente, eso non o perdeu nunca de vista e é un medio de comunicación tamén. Bueno, y ya la guinda, la edad de oro del cómic se está produciendo en estos momentos en Galicia. Muchísimas gracias, Miguel Anxo, ha sido un placer y un lujo tenerte en Espacio de Arte. Moitas gracias a vos. Espero también que sea un placer para todos ustedes. No dejen de leer Ardalén, la última publicación de Miguel Anxo Prado, porque es adentrarse en un mundo lleno de sentimientos. Pero cualquiera de sus libros es un mundo lleno de color, en los que muchas veces hay fantasía, otras veces hay misterio, humor y también temor y tragedia. No se pierdan, de verdad, lean Ardalén. Nos vemos como siempre la próxima semana para seguir hablando de arte. Gracias.